José Antonio Pérez, patrón maior da Confraría de Ribeira, foi elixido novo presidente da Federación Galega de Confrarías de Pescadores. Esta mañá falamos con el para coñecer os novos retos que se afrontan dende a Federación. O patrón maior de Ribeira, José Antonio Pérez, foi elixido o sábado na Xunta Xeral da Federación Galega de Confrarías novo presidente da Federación Galega. Xunto a el, como vicepresidente, primeiro, Ruperto Costa, patrón maior da Confraría de Camados, e como vicepresidente, segundo, Jacobo Balseiro, vicepatrón maior primeiro da Confraría de San Cibrao. José Antonio Pérez afirmaba esta mañá que asume o novo cargo con incertidume, pero preparado para afrontar os problemas que afectan á flota galega. Bueno, a asumir con un pouco de incertidumbre, non? A verdade é que estamos preocupados polos problemas que vamos a ter, xa contábamos con ellos, pero bueno, vemos que cada ano, ano, que van aparecendo máis problemas por todo o lado, non? E sabemos que ahora a principios de enero, sabedes como está o tema de descartes, o tema de taxa cuotas, entón, claro, o que aos mariñeiros gallegos presúntalle é o preliminar, non? Eso é o principio. José Antonio Pérez logrou 7 votos máis que Juan José Rial Millán nas eleccións, o patrón maior da Illa de Arousa. No, a verdad que non. Cando un se presenta as eleccións, sempre pensa en ganar. Eso é verdad, pero bueno, a decisión somos 65 confradías, ou 62 confradías máis ben. Pero claro, cada un ten as súas decisións, as súas formas de pensar, e bueno, sabes que tampouco nunca se presentan todos para votar, sempre falta alguén, pero bueno, falta alguén dunha parte a parte, non? Tanto de Pontevedra como de Coruña como de Lugo. Entre as súas prioridades están agora a situación dos descartes, tax e cotas, máis tamén outros problemas que afectan á flota de baixura, como as tasas de faros, a obriga de levar un botiquín a bordo ou a necesidade de aumentar os coeficientes redutores. Eu a miña prioridade, a miña forma de pensar, o que vou transmitir ou a tomar posición que a ejecutiva, o primeiro xa é retomar o tema dos descartes, que se nos presenta moi preocupantes para todo o sector de Galicia, mas de todas as partes, e despois o sistema de tasa cuotas, non? Hai outras pequenas cousas, como a mirar tamén, baixar un pouquinho as tasas tamén, porque temos por o tema da tasa de faros, tema de botiquins, e tema que parecen insignificantes, pero somos moitos mariñeiros que estamos pasando moi mal, e hai que baixar eso, non? Outro problema moi grande tamén é o coeficiente redutor. Ademais que para a baixura non é o mismo que cotiza igual que o que está por altura, o que está por na mercanto, creemos que un mariñeiro daqui, do que traballa na baixura, pois tamén sufre moito ao largo dos anos, mollada a pincar, e ten moitos traballiños, e creemos que debe ser equiparable, ao menos subilo un pouquinho, non? O vindeiro 25 de novembro darase inicio ao prazo de presentación de recursos sobre a elección dos órganos de goberno da Federación ante a Xunta Electoral, que finalizará o día 27. O 3 de decembro remata o prazo para resolver o recurso sobre a elección. Unha vez completados os correspondentes prazos de presentación e resolución de recursos, realizarase a toma de posesión dos órganos de goberno nos seus cargos, prevista para o 5 de decembro.